Como cada ano por estas datas, toca falar de suba de prezos, aínda que desta volta o encarecemento non se está a notar tanto no marisco como no peixe. Especies que adoitan ser económicas, como a pescada, chegaron ata os 18 euros, situándose ao mesmo nivel que algúns mariscos. Ayer estaba a merluza a 18 euros o quilo, eu jamás a vin tan cara. Estaba a 18 euros o quilo e con cuentagotas. Pola contra, algúns mariscos, como a nécora ou a centola, non experimentaron aínda subas desorbitadas. A nécora teño a case ao mesmo precio do que tiña a principios de mes, non subeu nada, nin... A ver, non hai moita, pero bueno, non subeu tampouco. Non así o percebe o camarón. Quen queira consumilos neste Nadal terá que rascar o peto. El camarón está carísimo. Y después lo otro no tuvo mucha subida, en proporción a las fechas que estamos. Pero bueno, el camarón sí que tuvo. Marisco tamén le llega, está a 30 euros la centolla, camarón a 150, el percebe a 250 e así. A apenas uns días para a celebración da Noite Boa, o prezo do marisco non experimentou unha suba demasiado importante. Son moitas as persoas que prefiren mercar con antelación e conxelar. Eu non esperaba víspera, pero vou collendo así pouco a pouco. Tampouco non somos moitos para comer, así que non me fai falta un congelador cheo. Xa teño comer. Xa teño congelado, camaróns, bueno, que usamos. Tengo pensado nas centollas, pois, alguna cosiña nas nécoras buenas e así. Ainda non, este ano non, está todo moi caro. Se é así, sempre queda a opción do conxelado, con prezos que se manteñen todo o ano, onde a estrela segue a ser o langostino. Bueno, o langostino sobre todo, sí, o langostino sobre todo, o langostino, boi, pouquiño de cigala, pero o langostino é o produto estrella, sí.